chaga do último coitelo, buraco que contén o ardente desprezo que amosa o prisioneiro polo seu carceleiro que empuña a liberdade impartindo o seu misterio. Pecheada das galaxias no monte furado, deixadeas convivindo, purgando o seu pecado, clonado unha estrela pintada a vermella, cargada de flores todas as cunetas. Que segues garoita, porque non me levas a onde vas. A onde hai povos que morren, usurpados, sen canción que lles diga que o seu soño triunfou. Un placer e unha honra atender ao chamamento do Venerado Grove nesta festa de confraternización da patria galega. Eu, estou moi contento de volver despois da experiencia na que trataron tamén o ano pasado na Galiza Mártir, no Día de Galiza Mártir, e hoxe non me podía negar a estar aquí cantando, abrindo este acto e acompañándovos un pouco con as cancións que veño presentando polo país e que, dun pouco chaman a erguernos, a que se escoita a nosa voz, a que reclamemos alá onde hai unha injustiza, pois xustiza, e que entre todos e todas, non sei, construamos un camiño máis próspero e máis libre. Eu veño presentando un disco sobre a memoria histórica. Estas datas son especialmente simbólicas, non? 17, 18, 19 de xullo, golpe militar contra o goberno lexítimo da República, e comeza todo o periplo da tira en Galiza, toda a represión franquista, non? Esta canción que va a continuación, porque de alguma maneira quero recuperar o espírito dos soños, non? Que levaron a tantos homes e a tantas mulleres a erguerse en armas contra o fascismo. Un fascismo que está aí, que está golpeando duramente, e polo que entendo que é urxente que estas cancións e estas mensaxes
logremos espallar e divulgar o máximo posible. De todos modos, creo que todos e todas os que estamos aquí pensamos que chegará o día. Chegará o día, chegará, no que os campos nos recibirá, coa recendo dos freixos, os festores proclamarán que non queda inimigo e a República bailará toda noite contigo. Fuxirán a barbarie e o medo, abriránse camiños de luz, coas crianzas correndo, berrarán poesías rebeldes entre espigas de centeo. Vestiremos de xuños domingos e seremos eternos. Non arderán máis libros nas fogueiras, curaremos as feridas, labraremos as trincheiras, os xornais publicarán fotografías de barcos retornados, voltará o balbordo as escolas e as vilas ao teatro. Chegará o día, chegará o día, chegará o día da vitoria. Chegará o día, chegará o día, chegará o día da vitoria. Chegará o día, chegará de compartir aprentes coas bandeiras ao cego e solpores ao borde do mar, a patria o teu regazo e os leitos serán aluminio de follas de carvalho. Nunca máis nos roubarán a vida e brindaremos na memoria das amigas caídas. A súa semente agromará, cumprindo así as promesas, e a lección do mestre será para sempre a primeira. Chegará o día, chegará o día, chegará o día da vitoria. Chegará o día, chegará o día, chegará o día da vitoria. Chegará o día da vitoria. Chegará. Non pasará. Galiza ten hoxe unha forza vital capaz de conducir a todos os delirios de grandeza. Pode chegar á loucura, pero o vídeo ben españois ende xamais chegará ao suicidio. E Galiza deixará de loitar pola liberdade cando a conquira. Pedimos que a nosa terra sexa nosa, porque somos fillos dela,
porque ninguén máis pode gobernala, porque ninguén máis pode cumprir a súa misión histórica, porque levamos o seu nome polo mundo adiante. Porque ninguén máis pode gobernala, porque levamos o seu nome polo mundo adiante. Bueno, porque queremos cumprir a primeira manda dos nosos irmáns, os que deron a vida pola liberdade. A nosa terra é nosa, xa se ten dito moitas veces, mas agora decímolo nós, os desterrados que vivimos en liberdade. Decímolo en nome de moitos miles de galegos que andan polo mundo. Decímolo tamén en nome de moitos miles de desterrados na propia terra, dos que agardan por nós, dos que viven como fillos da morte, contando o tempo por noites. A nosa terra é nosa, nada máis que nosa, porque somos os únicos capaces de darlle luz á súa noite, pan ás súas demandas, dignidades á súa vida, porque somos os únicos capaces de enxugar as súas vaguas de flor. A nosa terra é nosa, de quen máis podía ser? Dos que aldraxan, dos que lle negan a fala e o pensamento, dos que a encadean, dos que a rouban, dos que asesinan os seus fillos máis queridos, dos que a ensumiron na ignorancia, ou dos que a queren meter unha escrava, dos que lle negan o dereito a ser libre. E quen somos nós para falar deste xeito? Somos os galeguistas de todos os partidos democráticos. Somos os galegos antifeixistas. Boa tarde a todas e todos. Trasladar o acto para a Casa da Cultura ten cousas boas e cousas malas. A boa é que chove, polo que leitugas, tomates e xudías van dar un bo estirón. O malo que este salón é algo máis escuro. Nada que ver coa luz da rúa hospital. Mais ao fin, estamos aquí xuntiños, que é o importante. Grazas, Laura, por recitarnos tamén as palabras sempre sabias de Castelao, e a Xosé por acudir por segunda vez a nosa chamada. As cancións que compós sempre nos chegan ao corazón, e as interpretacións realmente son impecables. Máis cantautores no mundo, nas nosas vidas, máis poemas, máis música, máis sensibilidade, porque trátase, despois de todo, de furar o noso maxín e sacar de nós reflexións vitais e sentimentos de amor. Solidaridade e empatía con os demais, das que sufriron barbaridades e foron semente. Tal como describeu Castelao na súa lámina de bóveda e no seu sempre en Galiza, testemunha inalterable no tempo. Tras de min, falarán Monse Prado, deputada e vicepresidenta da Mesa do Parlamento Galego, brava e entusiasta, que sempre nos leva as cousas alá arriba e sempre ben. E Néstor Rego, deputado do BNG no Congreso. O home que a min parece que debe ser o que máis pasaxe ten no mundo. Sí, non o digo só pola apariencia, por esa apariencia de tranquilidade que ten, esa calma combativa que posee. Non o digo só por eso. Mais ben digo porque aturar algúns discursos por alá abaixo, donde se cree no centro do universo, non debe ser doado. Non é, claro que non. O 25 de xullo, para os nacionalistas galegos, a parte da nosa festa máis grande, é unha data ambivalente en canto ao traballo activista. Tanto pode ser o peche do curso, como o contrario, o inicio dun novo, non? Esa dualidade permíteme resumir as actividades que fixemos ata agora. Visitas a barrios, amigos un par de veces, e danos que vamos a ter que ir a unha terceira. A Virxe das Mareas tamén dúas veces, coa primeira coa Asociación de Vecinos e a segunda coa vecinos directamente. A Xesteiriña, o desleixo de deixar que se usurpe un camiño público e se reconvirta en servidumbre privada, co alcalde mirando por outro lado, a saber por qué. Arróns por os vertidos de bioplásticos, porque en realidad son plásticos.
e contaminación que chegan de aínda non sabemos onde e que denunciamos e levamos ao Parlamento da man de Monse. Nas besadas onde recollemos e escoitamos os problemas da Graña, de Arde, da Vía, de Xoán 23, das Caldelas, de San Vicente, onde conseguimos paralizar unha antena de telecomunicacións pegada a un límite de nivel de interés cultural, o de Arrovello, e desde onde reclamamos unha ordenanza de antenas de telecomunicacións propia do Consello, que creemos se levará a pleno próximamente. Solicitamos tamén unha solución integral dos aparcamentos no verán en toda a costa noroeste, desde as Pipas ata o Carreiro ou Pedras Negras. Tamén en San Vicente solicitamos o mantemento do patrimonio material e inmaterial neco que forma parte do noso ADN. Solicitouse o arranxo de fontes, radeiros, muiños, a recuperación da toponimia, de rueiros e lugares por activa e por pasiva. A parte desto, no estrictamente institucional, defendemos a transparencia dun pexón que semella se quera aprobar a toda costa e paso que pase, cedendo a requerimentos en forma de chantaxe da Xunta e con modificacións trascendentais na súa relación desde 2014, sen que a xente poda alejar. Levamos ao Parlamento tamén o BIC, o Conxunto Histórico do Gran Hotel Balneario Capela, etc., porque nos parece de lei. Porque o demostra o estudio de ciencia, puxemos o arquitecto co que fixo o tese doutoral, porque nós, queridas e queridos ouvintes, estamos ao servicio das persoas do común, non coas falcatruadas que fan algúns, os poderosos, etc. Nós levamos defendendo a Illa da Toxa da Espolia que se meteron a xente do Grove desde que estamos presentes na corporación nas primeiras eleccións post-Franco. Porque se o Monte Central é o que é, en un campo de golf, foi porque o BNG sempre se opuxo a esa relación. Entón, outros partidos nomeadamente o PSOE, no programa dicían que era para o disfrute dos veciños, e o ano seguinte, desde a alcaldía, buscaban apoios para facer sesión a la Toja S.A. O nome xa di todo. Do PP xa non falamos. Por iso seguimos e seguiremos a loitar. Presentamos mocións en todos os plenos deste ano, excepto un. A veces duas mocións, o plenario ata 3. En todos os problemas realmente grandes e substanciais deste povo, o Bloque aportou solucións. Dixo isto porque se oídes aquilo de que non hai oposición, o povo está deixado. A resposta é que sí que hai, e que o BNG fixo, fai e fará a verdadeira oposición. Quizais saberá que habería que preguntarle aos outros grupos a que andan ou de que van. Pero nós, con ciencia tranquila, cabeza alta, efectos probados. Podería continuar coas charlas, coloquios, actos, campañas, recollida de sinaturas que se fixeron sobre Palestina, Sanidade Pública, Vida Toxa, Castelao, Orgullo, Galiza Mártir, Comercio Local, Galiza coa chave dos seus cartos e outros. Ata fletamos un catamarán e que enchemos a bandeira para desembarcar na Pobra. Pero tampouco é plan de convertir isto en algo tan serio. Sabedes que? Eu pregúntome con frecuencia que se somos unha equipa tan activa estando na oposición, como de hiperactivos seríamos se tiveramos o goberno? Deixamos esa reflexión que vos paso para que despois deste acto a pensedes e a espalledes porque é unha certeza. Diante de non facer ou actuar por impulsos do goberno e outros, un BNG activado cos ideas claras do que quere e onde quere chegar está aquí. E está claro, as cousas non se fan solas, porque me ides permitir resumir de aquí paso. Permitirem agradecer, penso que en nome de todas e todos, o traballo deste Consello Local. Culpable das actividades que se fan. Gracias Xandra, Pili, Luís, Dani, Ali, Maite, Laura. Sen vos todo, sen vos nada, perdón, é con vos todo. Justamente ao contrario. Sen vos nada é con vos todo. Creo que estamos facendo un traballo bestial que há de recompensa. Gracias tamén aos militantes e simpatizantes aos que recollemos a testemunha para seguir adiante. Sodes o sustento desta agrupación históricamente señela do nacionalismo, e permitídeme, desta comarca. A súa vez, composta de persoas sacrificadas e desinteresadas. De seguro que acabaremos facendo medrar os consellos e, por tanto, o país, pois, como dicía o Castelao, o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os ansellos en realidades
e as ideas e efectos. E neso estamos. E agora, tan só animarvos a acudir ao Santiago o 25 de xullo. Menos dunha hora de coche, sen problemas de aparcamento se quiser cedo, xuntámonos na Manifa e pola tarde na Carballera a desfrutar do festival mentre reivindicamos estas cousas principais. A nosa identidade de pobo rexo, levando o alume do exoto dos montes dos Andes e o rumor dos barcos e bateas da Arousa, acompañadas do verbo das mariscadoras que non pode ser outro, máis que de Altri non. Reivindicar xusticia para esta nación tantos séculos espoliada e a que tanto se lle deuda. Basta xa das bases. Nunca renunciaremos a nosa soberanía. Nunca renunciaremos ao Estado galego. E tres, e última, reivindicar a ledicia e o orgullo de sermos humanos galegos. Con cultura e lengua milenarias e con ansia de preservar para legar as que venen detrás. E remato xa, antes de que me rematedes, deixo-vos con Monse Prado e a continuación Néstor Rego. Finalizaremos con Xosé Constella e probablemente sonará o noso himno, depende de vos. Logo, teremos un convivio montado polas compañeiras e compañeiros aquí na porta da Casa da Cultura, sobrio, de poucas cousas, pois a amenaza de choiva fixo que menguale o espacio. En todo caso, o importante, viva o 25 de xullo e viva a Camisa Sempre. Pois moi boa tarde, compañeiras e compañeiros. Efectivamente, estamos ás portas do 25 de xullo. Como ben decía Anselmo, o nacionalismo galego fai desa data o principio, o final de curso e o principio do seguinte, non? É dicir, aproveitamos o 25 de xullo para facer balance do traballo feito e para abordar os retos que temos por diante para o vindeiro ano, non? Eu, decía Constella na súa peza o tema de ter memoria histórica, non? Eu creo que é bon, e que é bon que cada 25 de xullo vayamos contentas a Compostela, que reivindiquemos na manifestación, que logo pasemos ben, pero que tamén é unha boa data para lembrar o que somos, porque somos o que somos, e cara onde queremos ir, e onde vimos, non? Porque eu creo que cada vez é máis evidente que nos queren desmemoriadas, non? Nos queren, todo parece que se acaba de empezar onte, que acaba de inventarse onte, que non vimos, que non é un proceso no que estamos, non? Entón, eu só quero lembrarvos que o 25 de xullo leva celebrándose 105 anos. Non é, o nacionalismo galego non é a flor de un día, non é unha ocurrencia de última hora. Levamos celebrando 105 anos, porque as Irmandades da Fala, a finais de 1919, na segunda Asamblea Nacionalista, acordaron que o 25 de xullo se celebrara o Día da Patria Galega. E, polo tanto, digo tanto que 20 anos non é nada, pero 105 anos xa é bastante, non? As Irmandades da Fala continuou o Partido Galeguista, con Bóveda, Castelao e toda esa memoria ou esa xeración irrepetible, non? Este ano celebramos 75 anos do pasamento de Castelao. E é bon que o celebremos. E é bon que teñamos claro por que celebramos a Castelao. E que Castelao non é de todos, como nos pretenden decir últimamente. É de todos e todas os que reivindican a nación, de todos os que defenden a democracia, de todos os que aspiran á soberanía do noso país. Pero, desde logo, non é dos herdeiros do fascismo, dos que negan a nación, dos que negan o noso idioma, desos non é Castelao. Queren apropiarse, porque os símbolos importan. Di aquel dito irlandés que me gusta tanto repetir, que sei que as bandeiras non dan de comer, pero se non tes unha bandeira, cómete. Se non saben quen eres, cómete, que ten moi claro cal é a súa bandeira e hacia onde quere ir. E, polo tanto, é moi importante reivindicar os símbolos. E non reivindicamos a Castelao, mas tamén temos que reivindicar a Moncho Reboiras, que celebramos este ano o 50 asesinato a mans do franquismo, e que pretenderon que nos avergoñáramos dunha figura como Moncho Reboiras. E que foi unha peza fundamental para a reconstrucción do nacionalismo. Foi unha peza fundamental para ese principio que xa
declararon as Irmandades da Fala, o Partido Galeguista, da autoorganización do pobo galego, da imprescindible autoorganización do pobo galego, para ser fortes e ter ferramentas para avanzar, dar pasos para conseguir a nosa soberanía, a autodeterminación. E Castelao, que morreu no exilio, e Moncho Reboiras, e os que a mediados dos 60 se remangaron e se puxeron a reconstruir o nacionalismo, que tuveron a ousadía no 1968, hai 57 anos, de convocar o Día da Patria Galega, unha concentración na Alameda, onde seguimos convocando, de pendurar unha faixa que poñía Viva Galiza Ceibe e socialista, e que logo seguiron en esa mal chamada transición. Tuvemos que conquistar o dereito a entrar na Plaza de Quintana no ano 84, e por iso que somos os herdeiros de xeración tras xeración que foron reivindicando que Galiza é unha nación, que a nosa situación de dependencia, de baixos salarios, baixas pensións, de espolio dos nosos recursos non é unha casualidade, sino que é froito desa posición colonial que nos ten designado o Estado español e logo o mercado común europeo e a Unión Europea, e que son os problemas do noso país se van a solucionar na medida en que sexamos capaces de acadar cuotas de soberanía, por lo tanto, facernos responsables do noso futuro e decidir por nós mesmas o que queremos ser. E, por lo tanto, eu creo que temos que estar moi orgullosos de que 105 anos despois sigamos dando relevos, sigamos sendo xeracións as que seguimos reivindicando e loitando por esa patria galega, polo dereito de autodeterminación ata que a nosa nación sexa libre, como proclamou Castelao, como proclamaron os compañeros e compañeiras que reconstruíron o nacionalismo nos anos 60, como proclamou Moncho Reboiras e como seguimos a proclamarnos. Por lo tanto, o 25, todos a Compostela, a seguir reivindicando que somos unha nación e que non renunciamos á patria galega. Eu quero facer un pequeno tamén referencia que estamos nun momento complicado a nivel internacional, un movimento convulso, con moita incerteza, e que vemos como o imperialismo se nega a aceptar que outro mundo está surdindo. Un imperialismo acostumbrado ao ordeno e mando, acostumbrado a ser os cerdámenes do mundo, acostumbrados a que ou faz o que eu digo ou faz polas boas ou acabas facendo polas malas, negas a aceptar que está surdindo outro mundo, que está surdindo outro mundo que quere relacións entre iguais, está surdindo outro mundo que é soberanía fronte ao imperialismo. Dereito a decidir, dereito dos povos, dereito das nacións fronte á imposición do imperialismo, que todas as súas actuacións foron na mesma dirección. Ninguna foi nin para a democracia, nin para os dereitos humanos, nin para nada deso que nos venderon, sino que foi para a rapiña, para cuestións geoestratégicas e para beneficio dos mesmos. Ahora, evidentemente, a cara descoberta. Temos aí a esta barbarie de Trump, pero que é outra cara do mesmo imperialismo, que agora, en vez de decir que interveñen para devolver a liberdade ás mulleres, para a democracia, para os dereitos humanos, agora xa di claramente que é porque queremos ter recursos, porque nos é importante ter Groenlandia, ter non sei que tal, porque son estratégicos para nós, porque queremos vencer a China, que é o problema que nos está ganando a batalla. Agora xa non oculta, pero sigue sendo o mesmo imperialismo. E a Unión Europea, como sempre determinou o nacionalismo galego, simplemente cómplice e consentidora de toda esa situación. Nunca foi unha Unión Europea nin para acatar a soberanía dos povos, nin para as maiorías sociais, sempre foi unha construcción ao servicio das élites e cada vez está máis ao descoberto. Esa Unión Europea que con aqueles homes de negro, lembrados, que non hai tanto, polo menos os que temos máis canas, que non era posible nin endebedarse, nin nada para os servizos públicos, que lle meteron esos machadazos á sanidade, ao ensino, e demais, resulta que así, agora nos podemos endebedar para o gasto militar. 800.000 millóns de euros para o gasto militar ou para a soberanía, a autonomía estratégica da Unión Europea. Temos que aguantar que nos queiran explotar a mina de Doade en Ourense ou que nos queiran poñer proxectos que só están ao servicio dese capital, non? Impórtalles a autonomía estratégica da Unión Europea, é dicir, das súas élites, e como sempre o povo galego, Galiza, como terra de sacrificio para eses intereses, porque nós temos que aguantar absolutamente todo. Por lo tanto, unha Unión Europea que ten demostrado
que non podemos esperar de la nada, igual que o Estado español, que neste momento, e deso estou convencida que vai falar máis nesto, pois está nun proceso de máis recentralización, de máis españolización, de reforzo outra vez do bipartidismo, dun xeito evidente, que non están dispostos a que haxa o máis mínimo, nin un pequeniño avance, cara un modelo de Estado que recoñeza a plurinacionalidade do Estado español, e por eso todo isto no que nos teñen inseridos. E eu que temos que decir aquí claro, o españolismo, aínda que se vista de esquerda, de media esquerda ou de mona, españolismo se queda e nós temos que combatilo con uñas e dentes, porque os problemas do noso país non se van a solucionar inda que haxa unha España chachi. Os problemas de Galiza solucionaránse cando academos a soberanía, teñamos a chave dos nosos cartos e nos autorresponsabilicemos, que por eso somos nacionalistas galegos e aspiramos a que o noso país teña esa soberanía. E, polo tanto, deberes, e remato xa con isto. Isto é o balance. O BNG ten avanzado moito no ámbito electoral, temos unha chea de concelleiros e concelleiras, bastantes alcaldes e alcaldesas. Temos aquí o noso magnífico alcalde de Catoira, temos diputado no Congreso, senadora, diputada no Parlamento Europeo, 25 diputadas e diputadas no Parlamento Galego, e é moi importante. Pero é moi importante se temos claro que son pancas, que somos pancas, para mellor organizar o povo galego, para mellor ser capaces de dar resposta, para mellor seguir avanzando no objetivo que non é outro desa soberanía. Non vale de nada ter non sei cantos diputados e logo non temos ao povo organizado frente a Altri, en defensa da ría, frente aos eólicos, en defensa do idioma galego. Se non temos o povo organizado frente ao exército de ocupación que representa o Partido Popular na Xunta de Galiza, porque non é máis ni menos que un exército de ocupación. Como se pode chamar un presidente da Xunta que se nega a asinar unha carta xunto co Endacari ou co presidente da Generalitat para pedir que o galego este no Parlamento Europeo? Coñecedes algún país no mundo onde o seu goberno este en contra do seu propio idioma? Este en contra de que os seus recursos estén en beneficio do país? Eso chámaselle colonialismo, goberno ao servicio das élites e que actúan como ese exército de ocupación para facer que os obxectivos desas élites se leven a cabo, única e exclusivamente. E frente a iso, o que temos é que estar actuantes. Frente ao espolio que significa o espolio dos nosos recursos, o espolio financiero, que significa que os galegos e galegas, a pesar de salarios máis baixos, pensións e tal, aforramos moitísimo. Aforramos de media ao ano 80.000 millóns de euros. Pensade que o orzamento da Xunta son 11.000. Casi 8 veces o orzamento da Xunta. E que fan as entidades bancarias? Levar o 47% dese aforro para fora. Imaginadevos 47.000 millóns de euros nunha banca pública galega ao servizo de empuxar proxectos aquí no noso país, ao servizo dos autónomos, das pequenas empresas, das administracións, empuxando por proxectos aquí. O espolio fiscal, que significa que os impostos dos galegos e galegas significan sobre 15.000 millóns de euros ao ano. Canto nos devolve? 10.000. Con canto se quedan? 5.000. Outros 5.000 millóns de euros a sumar ao tema fiscal, ao tema financiero, para poñer o servizo do país. Máis de 4.000 empresas que pagan impostos fora de Galiza. Teñen actividade aquí e pagan impostos fora de Galiza. Sabedes canto calculou Pepe Díaz, o noso magnífico compañeiro economista, que significaba o acumulado do que cotizaron esas empresas fora de Galicia entre 2009 e 2022, que foi cando fixo o cálculo? 60.000 millóns de euros. 6 veces o orzamento da Xunta. Sabedes canto paga ENCE en Galiza? Está aquí, contamina aquí e condiciona todo o modelo forestal de Galiza. 157.000 euros en Galiza. Sabedes canto paga en Madrid? Que non ten absolutamente ninguna actividade ali, 6 millóns ao ano. Ese é o modelo que nos quere dicir que nos convén. Ese modelo de dependencia que Madrid decide, e evidentemente nós, diante do Día da Patria, decimos que non nos convén, que non nos vai ben, que non nos vai nada ben con ese modelo. Que non nos vai ben con que nos instalen Altri, que non nos vai ben con que o noso idioma cada vez teña menos falantes e menos apoio por parte das administracións. Que non nos vai ben, con uns servizos públicos a menos, e, polo tanto, se non nos vai ben, seguir facendo o mismo non parece moi inteligente, agardar resultados distintos. Entón, o inteligente é cambiar este estado de cousas
e loitar para avanzar na autodeterminación, na soberanía e en tomarnos as nosas decisións. E para iso é importante todo o que dixen antes, concelleiros, concelleiras, pero sobre todo agrandar o nacionalismo, sumar máis mans ao nacionalismo, máis militantes, máis simpatizantes, máis xente disposta a loitar polo futuro. E deso se trata celebrar o Día da Patria Galega, que somos unha nación, que temos enormes potencialidades, que non somos un país pobre e empobrecido en todo caso, e que se collemos o futuro nas nosas mans, todo é posible. E para iso, festexémolo, e a partir, despois do Día da Patria, churrascos, fiestas variadas, agosto, e en setembro, con toda a forza do mundo, a por todas e a seguir consolidando o nacionalismo para acadar os nosos obxectivos. E eu xa vos deixo con ese home de apariencia tranquila, máis igual non tanto, unha honra ser teloneiro do noso compañeiro Néstor Rego, que está facendo un papel nun contexto tan complicado, impresionante, con coherencia, con contundencia, deixando o pabellón de Galiza tremendamente alto e sendo un referente non só para Galiza e os galegos e galegas, sino para outros moitos no Estado que ven como se pode ser nacionalista de esquerdas, non mirar para outro lado, non comprar o relato imperante e defender o que sempre defendemos, os dereitos das maiorías sociais e, sobre todo, o dereito de Galiza a ser libre. Deixo-vos con isto. Moi boa tarde, amigas e amigos. A verdade é que é un placer estar hoxe no Grove aquí con todas e con todos vos, partilhando este momento e algunhas reflexións. Eu agradezo moito as palabras, as amáveis palabras de Monse, e agradezo a súa contundente e clarísima intervención, entre outras cousas, pois xa me facilita a min, que tiña medo de excederme no tempo, pois de decir unhas cuantas cousas que xa foron ditas. Cando viñamos para aquí, aí atrás encontramos un engarrafamento importante, un atasco importante, pero ao final safamos porque comprobamos que todos ian para Sanxenxo, non? E claro, eu pensei se sería que estaba outra vez aí o Borbón e que, bueno, que eran as multitudes que ian aclamado. Resulta que non, que había un concerto de Juan Luis Guerra. En todo caso, sempre é mellor que chova café no campo que chova un borrós na Galiza. Sobre todo porque últimamente temos empacho de borbóns, non? Xa vistes que é o que lle preocupa ao Partido Popular. Trae aquí a Leonor de Borbón e dalle a medalla de ouro de Galiza. Non sei se se podía degradar máis a esa condecoración, non? Porque sabedes que os criterios establecidos son que se lle dá a persoas para recoñecer un contributo especial en algún ámbito o desenvolvemento do pobo galego, na lingua, na cultura, na economía. E, sinceramente, pois non sabemos cal é o contributo que fixo Leonor de Borbón. Non sei se a economía indo asiduamente aos furanchos, como dixo ela propia no seu discurso, pero moito máis non, non? E, por lo tanto, temos que concluir que o obxectivo era outro, era branquear a monarquía, era facer un lavado de cara dunha institución anacrónica, fora do seu tempo, intrínsecamente antidemocrática e, evidentemente, corrupta, como é a monarquía, non? Unha monarquía que pois, pasa por un descrédito social tan grande que necesitou en 2014 pois, facer esa operación de sustitución dun rei por outro, e que agora pois, utilizan esta muller que é nova para presentala como unha cousa moi moderna. Ainda así, a mí dá a impresión de que non vai. Un periódico, non sei se era o ABC, fixo unha crónica sobre a pasaxe de Leonor de Borbón por Santiago de Compostela e empezou dicindo que había decenas de persoas para
pues para recibir. Claro, si un periódico de dereitas di que hai decenas de persoas, xa non chegan a 100, xa os podedes imaginar. Pero si lean a crónica, decía que os peregrinos que os colleu de sorpresa, a pesar de que estaba anunciado, que eran peregrinos que estaban ali na Praza do Obradoiro, non? Despois se me encima para certificado, entrevistaban a un brasileiro e a outra de non sei onde, dicir, o fervor popular na Galiza alrededor da monarquía, por fortuna, parece que é pouco e que non lle saiu demasiado ben esa operación de lavado de cara. Iso sí, hai que recoñecer que se viu pagado. A Televisión de Galiza, o aparello de propaganda do Partido Popular, pois, por fin, despois de 2 anos das eleccións municipais, entrevistou a Goretti San Martín por primeira vez, sendo que na primeira alcaldesa da capital de Galiza, a primeira alcaldesa nacionalista, nunca se socorrera a entrevistar. Entrevistaron agora porque non foi aquel arre monárquico e españolista, porque pensaron que isto ia perxudicar a BNG. Creo que lle saíron as contas furadas, porque a explicación clara e contundente de Goretti San Martín deixou-nos aínda bastante peor. E por se fose pouco, lle saíron peor cando foron entrevistar o cura de Santo André de Teixeira. Pensaron eles, imos entrevistar un cura que pode sair mal, pois casualidades, ou non estaban demasiado ben informados sobre o personaxe. Claro, a entrevistadora veu aquí no norte de Borbón, a Santo André de Teixeira, e dice, home, sí, veu, pero como un foguete, o mismo que chegou, marchou. Claro, xa non sabía que decir, entón intento, pero de todas formas é un honor que veña aquí. E dixo o cura con aquela retranca que ten. Muller, hai maneiras e maneiras de facer as visitas. En fin, que esa operación monárquica creo que saiu fracasada, ¿no? Pero danos un pouco pé para ver cales son os referentes de cada quen, ¿no? O Partido Popular, dese exército de ocupación de que falaba a compañeira Monse, pois parece que son os corruptos, sexa a monarquía, agasallan, o Borbón que tivo que sair por pés, que tivo que fuxir da xustiza, claro, despois a xustiza se amañou, ningún problema con iso, ou os corruptos do Partido Popular, non? Hai pouco, no Congreso do PP, o grande referente foi Aznar, aquel señor que debía estar no cárcere por crimes de lesa humanidade, por implicar o Estado español nunha guerra como a de Irak, e que sabedes que ten esa famosa foto en que pois xa non quedan círculos, non? Porque non quedan ministros dos gobernos de Aznar que non estean implicados en algún caso de corrupción. Ahora xa saltamos de Aznar a Rajoy e acaban imputando a Montoro, que era o grande factotum do goberno de Mariano Rajoy, non? Claro, isto leva un pouco a reflexión sobre a corrupción, porque o PP estaba aí nunha batalla en que se quería presentar como o adaíl da regeneración democrática no Estado español. Manda truco, como diría Castelano, morriades que o conte triste, é dicir, sería para reírse se non fose realmente triste, non? Porque se alguén no Estado español ten un máster ou varios en corrupción é precisamente o Partido Popular. Por certo, a volta do verán, pois creo que son ainda 5 xuizos en que se resolverán 5 xuizos por corrupción, por caso de corrupción do PP, entre eles a Gürtel, a Púnica, a Tichen, etc. E ese PP é o que pretende dar reelección de regeneración democrática, dicindo que Pedro Sánchez ten que dimitir porque o PSOE é moi corrupto. E sí, sabemos que o PSOE tamén é corrupto, tamén hai corrupción no Partido Socialista. Por qué? Porque a corrupción no Estado español é estrutural, é consustancial co réxime de 78, por unha razón moi sinxela, porque a chamada transición que antes se facía referencia non foi unha ruptura co réxime dictatorial, non foi un pacto dos últimos xestores da ditadura coa esquerda española, co PSOE e co PC, basicamente, para que todo se fose encauzando, e iso permitiu a continuidade dos poderes fácticos, dos poderes reais da ditadura no réxime constitucional. Está moi evidente. No ámbito político, home, que imos dicir nós, que tivemos de presidente da Xunta moitos anos, un ministro franquista, implicado ademais directamente na represión de opositores ao franquismo. Pero tamén, falando dos Borbóns, para
o feito de que o xefe do Estado foi, durante varias décadas, o que designou o dictador Francisco Franco como sucesor do título de rei, entronado polas Cortes franquistas en 1975. Por tanto, a continuidade política da ditadura é máis que evidente. Continuidade no ámbito judicial. O mellor exemplo, perdóname a digresión, é o Tribunal de Orde Pública, o famoso, tristemente famoso Tribunal de Orde Pública, que se deitou un 4 de xaneiro de 1977 como Tribunal Represor Franquista e levantouse o 5 de xaneiro de 1977 como Audiencia Nacional Democrática. E aquí non pasou nada. Todos os integrantes da Audiencia Nacional viñan do Tribunal de Orde Pública, non ao revés, porque houve uns cuantos, creo que 6, que pasaron directamente ao Tribunal Supremo. Así se explican moitísimas cousas. Pero claro, houve unha reproducción ideolóxica do aparello judicial, moitas veces casi biolóxica, porque moitos son fillos e netos ou fillas e netas dos que eran xuíces durante o franquismo, que está detrás da explicación do lawfare e de todas as actuacións reaccionarias, machistas, xenófobas, antidemocráticas dos tribunais nos últimos anos do Estado español. E houve unha continuación, unha continuidade, evidentemente, no ámbito mediático, o poder que teñen hoxe en algúns grupos de comunicación que lles ven de aí, e houve tamén no ámbito económico. As empresas que medraron durante o franquismo son as mesmas que hoxe están no centro da corrupción. Obrigado. Son as mesmas que hoxe están no centro da corrupción. E son empresas moitas veces que medraron a costa do espolio que se produciu inmediatamente despois do golpe de Estado, coa incautación de bens de persoas opositoras ou de empresas opositoras, ou que medraron mesmo o traballo escravo dos opositores ao franquismo. E claro, os partidos do réxime, o PP e o PSOE, nunca poñen o foco aí. Sempre din que queren combater a corrupción, en todo caso, cando lles queda máis remedio, poñen o foco nos corruptos, pero nunca nos corruptores. Porque estas empresas foron tecendo lazos cos dous partidos que se turnaron no goberno do Estado ao longo dos últimos 40 e pico anos. E son empresas que viven a costa do diñeiro público, que son auténticas succionadoras de recursos públicos. Acciona, que está agora vinculada a trama Coldo, está vinculada a diversas tramas de corrupción do PP, financiando directamente con diñeiro negro a sede do Partido Popular de Génova, pero nunca lle pasou absolutamente nada. Fixaros que fácil sería que unha empresa implicada nun caso de corrupción pois inmediatamente fose prohibida de participar en calquera outro concurso de administración pública. Así de fácil. Pero non interesa porque hai grandes intereses económicos por detrás de todo isto. E frente a este panorama en que parece que están a lanzarse acusacións uns a outros de quen é máis corrupto, e os dous son, pois aquí o que vemos é que hai unha forza absolutamente coherente, absolutamente honesta, que leva máis de 40 anos traballando con numerosos gobernos municipais, con participación en gobernos das diputacións, con presenza 4 anos no goberno da Galiza, e ningún só caso de corrupción. É un orgullo para todas e todos nós. Pero é precisamente porque non facemos parte dese réxime, todo o contrario. Denunciamos no seu día a fraude que supuña a transición e sempre combatemos o réxime constitucional, ese réxime podre do Estado español, co que hai que romper definitivamente, e a única maneira de facelo é cunha Galiza libre, cunha Galiza soberana, que permita simultaneamente non só acabar con todos eses déficits de limitacións democráticas que cerra o réxime do 78, sino co espolio que está sometido o noso país. Antes xa me liberou Monse de falar disto. Aquí temos, efectivamente, só menciono o espolio eólico, as grandes empresas enerxéticas que viven a conta de explotar os nosos recursos. Non deixan aquí absolutamente
nada. Só os impactos negativos do punto de vista ambiental, social, económico, patrimonial, os impostos páganos en Madrid e os beneficios tamén os levan para fora, fundamentalmente para Madrid, digo fundamentalmente porque hai empresas tamén de outros países e de outros estados. Temos que ponerle fin a ese espolio eólico, porque resulta que Iberdrola incrementa, ou as grandes eléctricas, todos os anos a súa conta de resultados. E aquí só nos quedan os problemas. Ni siquiera temos unha tarifa eléctrica galega que faga que paguemos menos os galegos e galegas e que as nosas empresas tamén poidan ser máis competitivas. Aí está o espolio dos nosos aforros, que falou Monse, son aquí sí, dúcias, pero dúcias de millares de millóns de euros que o sistema financeiro español drena para beneficiar outras partes do Estado, outros territorios do Estado. E para iso, e non para outra cousa, acabar coa pouca estrutura financeira propia que tiña Galiza, que eran as caixas, aforros, privatizándoas primeiro, bancarizándolas despois, e a seguir, pois, regalándolle, iba a dicir vendéndolle, pero sería equivocado, regalándolle ao mellor postor, ao mellor, ni siquiera era o mellor postor, pero, ben, era venezolano e antichavista, e, por lo tanto, ningún problema. Vendéndolle non, porque sabedes que investiron 9.000 millóns de euros en Saneala e deixaron ya por 1.000 millóns de euros a Escotet, e xa o primeiro ano xa recuperou todo o que investiu. Pero esa é a razón, o espolio dos nosos impostos, ese 5.000 millóns de euros que perdemos cada ano. E frente a isto, que di o presidente da Xunta? Que os cataláns son moi malos e que nos perxudican. E digo pagamos os impostos aos cataláns ou pagamos a Madrid, a ese Estado, a Madrid como a metonimia dese Estado, ese burato negro que non fai máis que sugar de Galiza sin devolverle nada a cambio. 5.000 millóns de euros, ainda que houvese que deixar 1.000 ou 2.000 millóns, como fan os vascos, 1.000 e pico millóns, non lle vai mal con ese sistema, para o que ele chama servizos comuns, que serían moi cuestionables, non? Si o exército é un servizo que non nos interese financiar, ou se o Museo do Prado ten algún interese para Galiza, para Madrid ten, evidentemente, non hai ninguna dúbida. Ainda así, estaríamos falando de 3 ou 4.000 millóns máis de euros para os servizos públicos, para mellorar a sanidade, para mellorar a educación, para mellorar a atención á dependencia, os servizos sociais, a vivenda, o emprego, etc. E Rueda di que malos son os cataláns que nos rouban os cartos. Efectivamente, o único que pretende é que miremos para outro lado, porque mentras miramos para outro lado, estánnos sacando a carteira e non nos damos conta. E é hora de que reparemos efectivamente en que nos están roubando e ademais en quen é que nos rouba. Porque poñer fin a ese espolio é absolutamente fundamental. E para iso tamén está o bloque nacionalista galego. Un presidente que, xa se dixo, é a ignominia personificada. É a ignominia personificada. Non quere a quita da débeda que conseguiu o BNG, que está no acordo de investidura que asinamos en 2023, 4.000 millóns de euros que se lle podían quitar da súa débeda a Galiza, pero como conseguiu o BNG, e desde Génova lle di que ten que dicir que non, Rueda di que non nos interesa. Eu xa vos pregunto, a calquera de vos que lle dixesen que lle quitan a terceira parte da súa hipoteca, diría que non? Pois eu sospeito que non diría que non, pero Rueda di que non. Di que non o idioma galego ou di que non o modelo de financiamento que supoña máis investimento para Galiza. E, por tanto, temos necesidade de mudar este país. E este país múdase nas institucións e múdase na rúa. Múdase con contundencia política nas institucións como fai o BNG e múdase con movilizacións na rúa como fai tamén o BNG e o conxunto da institución para escolher os intereses. Por iso, concordo absolutamente co que dicíamos, é fundamental que fagamos ese traballo. Temos moitos retos por diante. Se non hai eleccións no Estado, pois teremos que afrontar en 2 anos unhas eleccións municipais e o objetivo ten que ser
que haxa máis representación do BNG en todos os concellos, que haxa máis gobernos municipais, que haxa máis alcaldías do BNG, que son exemplo, ademais, de como se deben facer as cousas, de como as cousas se poden facer de outra maneira. Teremos unhas eleccións xerais, sí, en que temos que aumentar a representación, porque o BNG con un diputado de 23 consegue moitas cousas simplemente porque estamos ali, porque estamos que para defender os intereses da Galiza e non para facer o que lles mandan desde Madrid. Non sei se vistes un tuit, bueno, non sei como se chama agora, un post de X ou de Xe, do noso portavoz en Lugo, de Rubén Arroxo, que puxo creo que onte, que dicía, bueno, isto do PP é alucinante, porque me pediron no pleno que o BNG tiña que defender as infraestructuras e os servicios ferroviarios para Lugo. E digo, home, está ben, entón xa están admitindo que os 13 diputados que ten o Partido Popular non valen absolutamente para nada, si teñen que recorrer a que se que o recoñece. Si conseguimos cousas e defendemos con contundencia aquilo no que cremos, pero é verdade que ali tamén canto vales, e se en vez dun diputado e unha senadora fósemos moitos máis, teríamos capacidade permanente de condicionar as votacións e, por lo tanto, tamén moita máis capacidade de conseguir cousas para o noso país. Por lo tanto, é importante ese objetivo, como é, como dicía antes, mudar nas próximas galegas definitivamente o rumbo deste país e ter, por fin, un goberno que mereza o nome de goberno desta nación e non de delegación de Génova en Galiza, un goberno do BNG, un goberno encabezado por Ana Pontón, e temos a certeza de que o imos conseguir, claro que sí. Pero tamén temos retos sociais. Altrinón. Lembrade que a finais dos 70 conseguimos tumbar o proxecto dunha central nuclear en Xove. Conseguiuno a mobilización popular e fundamentalmente o nacionalismo. Dixemos, Xove nuclear non, e lográmoslo. Estamos dicindo Altrinón e tamén o imos conseguir. Temos que movilizarnos contra o espolio eólico que somete o noso país. Temos que mobilizarnos en defensa da lingua. Temos que mobilizarnos en defensa dunha vivenda accesible para todos e todas, para todos os mozos e todas as mozas e todas as persoas que necesitan esa vivenda digna. Temos que mobilizarnos a favor da paz e contra o aumento do gasto militar. Todo iso é fundamental. Fixádevos se temos razón. Levamos meses dicindo que esta deriva militarista do goberno do Partido Socialista e de Sumar, na que, por certo, concordo do PP, aquí non teñen ninguna diferencia, o único que discuten é se isto ten que ir ao Congreso ou non, e mira, nós aí coincidimos co PP, sí. Claro, o PP dio porque está na oposición, cando está no goberno non se preocupan desas cuestións minucias de democracia, sí, claro que debería ir ao Congreso. Xa sabemos que tería maioría para sacar adiante, pero polo menos nós teríamos a oportunidade de expresar aí a nosa posición. Levamos meses dicindo que esa deriva militarista non só é un perigo, un risco, porque nos poden meter nunha guerra, nun conflito a grande escala, porque cando te armas estás alimentando esa espiral de confrontación, en vez de traballar pola paz, pois traballa pola guerra, senón que tamén iba a implicar de traer recursos de políticas sociais que son fundamentais, os que antes os sectores, os que antes facía referencia, educación, sanidade, atención á dependenza, servizos sociais, vivenda, emprego, todo iso. Decía Pedro Sánchez que non. Agora, por certo, querse presentar como o campeón porque di que conseguiu que non houvese un 5%. E outro día, curiosamente no debate no Congreso, utilizou uns argumentos que nos viñamos utilizando de antes, e eu teño que dicir, mira, eu compro os argumentos, pero, claro, porque eu dicía, o 5% non, porque implicaría recortes en políticas sociais e, ademais, porque non implicaría maior seguridade, sino maior risco de confrontación. E dicir, mire, señor, eu compro os argumentos, pero vostede dase conta de que eses argumentos valen tamén para o 2%, non só para o 5%, tamén valen para o 2%, que xa é unha auténtica barbaridade. Decía que non se iban tocar os servizos, as políticas sociais,
crecimento da economía, da débeda, como se a débeda despois non houvese que pagar, se fixo referencia a Monsa, a Unión Europea, para iso, pois, levanta calquera restricción á débeda, ou de fondos europeos que se poden reorientar. Bueno, xa temos aí. Xa reorientan os fondos europeos. 22% menos de recursos para a PAC e 66% menos de recursos para a pesca. Isto é o que nos leva o gasto militar a que os sectores productivos fundamentais da economía galega, como o agrogandeiro ou o pesqueiro, teñan menos recursos mentras se forran as grandes empresas que fabrican armas fundamentalmente norteamericanas. Por iso hai que dicir non á guerra, non ao gasto militar, sí a políticas de paz, como sempre dixo o Bloque Nacionalista Galego. Recupero niso e con isto acabo o noso grande Castelao, porque efectivamente xa vimos cales eran os seus referentes. Os nosos son Castelao, son Moncho Reboiras, son Alexandre Bóvela, son Rosalía de Castro. Ese Castelao que por moito que queiran xo intentaron en 1984, cando o trouxeron furtivamente para enterralo en un naval pretendendo enterrar con eles o seu legado, e non o conseguiron porque ali estaba o nacionalismo para denunciar a manobra. Tampouco o van conseguir agora. Ese Castelao que é inasimilável, porque é inasimilável polo PP que alguén diga e sosteña que Galicia é unha nación e, por tanto, ten dereito á autodeterminación e a ser libre e a exercer a súa propia soberanía, ou que diga que o Estatuto de Autonomía é ineficaz e indigno para nacións como Galiza, Euskadi e Cataluña, que o que teñen é que exercer xustamente a súa soberanía. Pero ese Castelao que defendía políticas de paz, que tiña unha profunda convicción antiimperialista e que entendía que é precisamente desde Galiza, como célula de universidade, en que podemos loitar por ese mundo diferente, por un mundo en que a nosa nación teña voz propia e que teñamos tamén un mundo en paz. Por iso continúa loitando o Bloque Nacionalista Galego. Por iso imos estar tamén o próximo 25 de xullo en Santiago de Compostela, reivindicando e celebrando, porque moito que hai que reivindicar, mas tamén moito o que temos que celebrar. E por iso, para acabar, vos convido a que partillemos todos xuntos ese momento o próximo Día da Patria en Santiago de Compostela. Forza e adiante co BDG! Vou vos cantar a canción que me fixo mundialmente famoso. Que pasa? Entre os Arios Adela, que é onde se contén todo o mundo. Moi honrado, como digo, de estar aquí baixo a presidencia desta bandeira. 14.000 nenos e nenas naceron o ano pasado na Galiza. 14.000 nenos e nenas foron exterminados en Palestina nos últimos 14 meses. E esas cousas son as que a mí me motivan para facer cancións, non? Vou a cantar unha que fixen hai moito tempo, no ano 98, que creo que estrenei un pexe da Universidade dos CAF, non sei, algo así sería. Xa choveu, acompáñame sempre e vou a cantar como se fose a primeira vez. Vestidos de negro traían por fin o noso desterro. Colleron os libros das nosas caceras
traidores do povo, verdugos sen rostro, deixaste sen fillas algo que foi vosso. Marcharon sorrindo coa súa barbarie, sen saber que deixaran a semente dos mártires. Foron anos, moitos anos de injustizas e tristezas, de sofrir as súas burlas os patriotas nas cadeas, e unha noite libertaria cunha chuvia de estrelas, a memoria de Foucellas petará nas súas xanelas este un canto de vinganza que lle digo a nosa terra, mas vinganza xusta e clara, cunha amiga de xenreira, a bandeira ensanguentada que cubría as nosas veias, sexa agora outra proba para a nosa independencia. Muchísimas gracias por compartir tempo e espazo con Néstor, con Monse, con Anselmo, con toda a xente do Salnés e con tamén a organización impecable do Venega do Grove. Se sabedes que hablo con teléfono, un placer sempre vir a esta península liberada. Cantade comigo se sabedes, se non sabe. Seguro que sabedes este poema de Adiós unha cabana neste ano castelao que nos ensinou o mestre Suso Bamace. Compañeiro Daniel de vida innumerable, como os astros do ceo e os camiños do mar, na tenebrosa noite da patria inhabitable, temos no recordo como una luz alba. A ti falou Daniel, morto lonxe da terra, es noso e a tua luz
mataron a luz e a liberdade. Compañeiro Daniel, as pistolas sonaban e loitaron cunetas con sangue loitador. As pistolas sonaban e os bandidos berraban a terrible victoria do odio e do terror. E tibuches de hoxe predicar no deserto, reverdes un exército que deixa máis loitou. E morriches un día sin ver ese entreaberto o camiño da volta que a tua alma soñou. Nunha patria batida e logo explotado, nacemos nosos fillos da morte do tristén, perdurando furiosos, vinganza e novo estado, e unha roxa alborada, sin cabo nin porén. E aquí o compañeiro que o furacán alegre matou desesperado da outra banda do mar.